Imos coa información deportiva. O Club de Fútbol Noia fai historia ao entrar na fase de ascenso á Segunda Real Federación. Un gol de Iker Carril no minuto 87, xunto co empate entre Arosa e Alondras, deronlles acceso, que se medirán ao Estradense. O Club Deportivo Boiro, pola súa parte, remontou ante o Gran Peña en Barraña para despedir a temporada por todo o alto ante os seus. A última xornada da Liga regular deixa en Noia un resultado histórico para o clube. A súa vitoria no minuto 87 no campo do Betanzos, xunto co empate a 3 entre Arosa e Alondras, deron os de Iván Carril o acceso á fase de ascenso á Segunda Real Federación. O encontro semellaba asequible para os brancos, que visitaban o García Hermanos para medirse a un Betanzos descendido dende hai semanas. Non puideron comezar mellor, xa que antes de cumprirse 5 minutos de xogo, Axel adiantaba aos visitantes. O gol fixo reaccionar o Betanzos, que deu un paso adiante para reivindicarse no partido. Despois dun par de chegadas, Berto Fandiño puxo empate a uns cando aínda non se xogara media hora de encontro. Á volta do descanso, o Noia volveu facerse co control do balón para impoñer o seu xogo. Grazas a isto, chegou unha das xogadas que marcou o transcurso do partido. Facu Moreira correu cara un balón filtrado adiantándose ao porteiro e este, vendo que non chegaba ao esférico, placou ao dianteiro noiés, significando isto penalti e cartón vermello directo. Foi o propio Facu quen executou a pena máxima, pero o guardarrede substituto adiviñou as súas intencións. O erro non fixo baixar os brazos do Noia, que seguiu buscando con empeño o segundo gol. Fíxose de rogar, pero cando quedaban menos de 5 minutos para o final do tempo regulamentario, Iker Carril enviou ao fondo da rede un esférico que fixo estoupar de emoción aos xogadores noieses. Unha vez finalizado o encontro coa vitoria dos brancos e o empate do Arosa, chegou o turno da festa para un Noia que pasa a historia do clube pola consecución da fase de ascenso á Segunda Real Federación. En fronte terán agora como primeiro paso a un dos mellores equipos da categoría, o Estradense. Quenes xogaron o seu encontro de xeito máis relaxado foron os futbolistas do Club Deportivo Boiro. Coa permanencia xa asegurada a semana pasada, o encontro entre o Gampeña servíalles de preparación para a festa posterior en Barraña. Xa anunciara Tizón na previa do encontro que os menos habituais gozarían de minutos ante o Gran Peña no canto dos titulares durante o ano. Ningún dos equipos se xogaba nada e o choque comezou costa arriba xa no minuto 13 co tanto visitante, obra de Julius Avinu. Mario Romero e Algerrey tiveron oportunidades no primeiro tempo para igualar o marcador, pero ningún dos dous foi quen de materializalas. O paso por vestiarios deu enerxía suficiente ao Boiro para impoñerse sobre o verde. Só 2 minutos lle fixeron falta para darlle a volta ao resultado. No 55 e no 57, Diego Rodríguez e Saro anotaron 2 tantos para culminar a remontada. Con este resultado, o Boiro finaliza a campaña na 9ª posición con 44 puntos. Con todo, o importante da xornada non estaba no campo, senón fora del. O remate do partido, afeccionados, xogadores, corpo técnico e directiva disfrutaron de churrasco, mexilóns e empanada para celebrar un ano máis na Terceira Real Federación.